Estas son as máquinas que acabaron desvalixadas o pasado domingo. A Policía Nacional acudiu a este lugar sobre as 7 da tarde tras unha alerta cidadá e comprobou que os ladróns forzarán as caixas de 3 das 5 máquinas instaladas. É certo que o domingo percibí unha chamada, aí en torno ás 8:30, pero bueno, era un número de Vigo, a verdad que non conocía ese teléfono e dixen, bueno, pois non me voy a chamar. Entonces, cando o lunes me presentei aí en torno ás 9:30, vime conta de que habían roubado. Entonces chamei á Policía Nacional e nada, me comentaron que se podía pasar por comisaría, pasei e onde me facilitaron, bueno, as caixas que habían collido e nada, e xa me comentaron todo o sucedido, claro. Os ladróns leváronse 2 caixas con diñeiro e deixaron unha terceira no lugar dos feitos, a cal foi trasladada á comisaría como proba. De momento, o dono non puido establecer a canto ascende o importe roubado. Non, a verdad que foi pouco, porque normalmente recaudamos eso cada 3 días, e toda a cantidad foi mínima. E máis ben é o desperfecto que fan o daño en sí que o que se recauda. Esta non é a primeira vez que ocorre algo similar. Nos últimos anos, as máquinas das galerías da Oliva sufriron xa 4 actos de vandalismo. De feito, me estou planteando de retirar xa isto de aquí porque non me compensa a día de hoxe. Pero de momento as máquinas recreativas das galerías da Oliva volven a estar en perfecto estado para que os máis pequenos poidan desfrutar desta zona de ocio.